cuestión que xa foi debatida neste Parlamento en outras ocasións e que, dende logo, consideramos fundamental. Fundamental é que neste país, como vostedes saben, hai miles de familias que non poden quentar os seus fogares no inverno por unha cuestión económica. A crisis azota a nosa xente, primeiro porque dificulta o día a día, incluso a comida, pero tamén dificulta quentar os seus fogares. Por iso, ante a falta de sensibilidade do Partido Popular con esta cuestión, o mellor teníamos que retirar a iniciativa e empezar con unha proposta distinta. E é propoñer que se decida neste Parlamento que durante o mes de febreiro ningún dos parlamentarios desta Cámara disfrutemos de calefacción nos nosos fogares. Porque sería a única forma de que vostedes teñen a sensibilidade suficiente para entender o que significa esta situación en moitos fogares galegos. Cal é a situación? A situación é a seguinte. Vostedes publicaron o 4 de agosto unha resolución do INEGA na que recoñecían unha realidade social, incluso na exposición de motivos decían o seguinte: o acceso a enerxía eléctrica é unha necesidade básica. O importe da factura eléctrica incrementouse considerablemente nos últimos anos debido principalmente ao aumento dos costes fixos derivados do déficit de tarifa. Bueno, isto é a primeira mentira. O déficit de tarifa non existe. É un tiro. É un absurdo. O déficit de tarifa é unha inversión das eléctricas para sangrar os cidadáns. E o que se inventa non se paga. Continuaba esta orden. Este efeito, unido ao contexto económico actual, dá lugar a que moitas familias non teñan posibilidades económicas para o pago da cantidade de enerxía suficiente para cubrir as súas necesidades básicas, e máis concretamente, aquelas que teñen menos ingresos e cargas familiares. A descripción é correcta. As familias non poden quentar os seus fogares porque vostedes nos timaron a todos. Nos timaron, primeiro, con ese déficit tarifario que é falso, que non existe, porque se existira, sería imposible que, por exemplo, Endesa, neste mes, acabe de repartir dividendos por un valor de 14.605 millóns de euros. É imposible ter déficit de tarifa cando unha eléctrica vai a repartir dividendos por 14.605 millóns de euros. Pero claro, vostedes dicen que hai unha problemática e plantexan unha orden para solucionar esa problemática. E aí é onde ven o seguinte timo. Resulta que para vostedes solucionar a situación destas familias proponen unha axuda para aquelas persoas que cobren menos do IPREM, aquelas familias que cobren menos do IPREM. Saben canto o IPREM? 532 euros ao mes. Quen de vostedes sobrevive con 532 euros ao mes? Ningún, eu digo eu agora mesmo, ningún de vostedes. E resulta que para esas familias que cobran entre todos 532 euros ao mes brutos, plantexan unha axuda que, como moito, chegará aos 45 euros ao semestre para pagar a tarifa eléctrica ou 60 euros se son familia numerosa. É un absoluto timo. É unha desvergonza plantear a día de hoxe que a pobreza energética se vai a solucionar solamente para esas persoas que están na pobreza absoluta con unha cantidade que apenas chega aos 45 euros ao semestre. Estamos, polo tanto, ante unha desvergonza do Partido Popular. Unha desvergonza que demostra a falta de sensibilidade por solucionar os problemas reais da xente. E os problemas reais da xente son a comida, o traballo e a casa. E a casa solamente é digna se ten unhas condicións dignas. E iso significa que no inverno non teñas que decidir se pos a calefacción ou lle das de comer os teus fillos. E vostedes dicen que van a axudar con 45 euros ou un máximo de 60 para as familias numerosas. Resulta que saben, e vostedes recoñecen nos seus propios documentos, cal é o gasto medio en enerxía dunha familia durante os meses do inverno. Preto de 1.100 euros. De esos 1.100 euros que supoñen dous meses de salario desas familias, vostedes llevándonos a bonificar apenas 45 o semestre. Por tanto, estamos nunha situación irracional. Irracional. Recoñecen nos seus documentos unha realidade. Unha realidade que significa, de forma contundente, que a xente pasa frío neste país. Esa realidade, que segundo os datos que temos encima da mesa, dicen que esa situación de pobreza energética, que non é outra cousa que pobreza, hai 445.000 persoas en Galicia, 187.000 fogares, e resulta que os datos dicen, coa última estadística,
que 600 persoas morreron en Galicia por esa situación. Estamos ante un problema gravísimo de calidad de vida y de morte. Cada ano en Galicia, preto de 600 persoas se morren por causa da pobreza energética. E vostedes, para solucionar este tema, poñen encima da mesa unha proposta que apenas chega aos 600.000 euros. 600.000 euros para solventar unha situación que provoca a morte de persoas en Galicia. É indecente. Os que miramos o sumario da Operación Z estes días, podemos observar como esas cantidades son as que se dan para, por exemplo, subvencionar ágapes de empresas ficticias. Vostedes prefiren subvencionar ágapes de empresas ficticias onde están os seus amigos conseguidores que solucionar unha situación tan grave como é a pobreza energética. Por tanto, cal é a realidade deste país? En este país non se goberna desde o Parlamento, se gobernan dende grandes multinacionais, entre eles as eléctricas. Esas eléctricas que eran públicas e vostedes privatizaron para incrementar os negocios dos amigos de Pupritre do señor Aznar. E nesa situación nos plantexamos algo moi sencillo. Primeiro, hai que incrementar o orzamento desta axuda de tal forma que sirva para que estas familias poidan pagar as súas necesidades energéticas. E para eso non chegan 600.000 euros, terá que chegar o que se sea necesario. E, en segundo lugar, terá que establecerse protocolos suficientemente amplios sobre as suministradoras de tal forma que neste país non se lle poda cortar a electricidade a alguén porque non a pode pagar. E neste país se lle corta a electricidade a familias que non as poden pagar e, polo tanto, se escudenan a miseria. Existe un informe de Cáritas e un documento de Cáritas onde se plantexa que en moitos sitios nos bancos de alimentos se piden xa alimentos cociñados. E saben por que se piden alimentos cociñados? Por algo que eu xa denuncié nesta tribuna o ano pasado. Porque hai moitas familias que cando chega o inverno e teñen que cociñar, non teñen a capacidade económica para encender as súas cociñas e cociñar os elementos que percibiron nos bancos de alimentos. Pois nesa situación hai que intervir sobre as eléctricas. E hai que intervir non para facilitar o incremento das tarifas. Vostedes saben que nos enganaron con o tema das tarifas eléctricas. Nos dixeron que ese novo modelo de tarifa significaría que a maioría dos cidadanes deste país pagaríamos menos para a electricidade. Era falso. Era absolutamente falso. No último trimestre, un 11% máis nos costa a tarifa eléctrica aos cidadanes deste país. Un 11% que, como vostedes poden comprobar, é o mismo que vostedes lle subiron as pensións aos pensionistas deste país, ou é o mismo do que vostedes llevan a subir aos funcionarios deste país, ou é o mismo da subida salarial media dos traballadores deste país. As eléctricas, o que queiran, a cidadanía absolutamente nada. Por esa situación, nos creemos que hai que intervir sobre as eléctricas e, polo tanto, habrá que obrigar a que en determinadas situacións económicas de familias non se lles poida cortar o suministro. Ese suministro que significa, ademais, pois, a supervivencia destas familias. Vostedes son absolutamente alleos a esa realidade e creen que eso non se debe facer porque vostedes están ao ordeno e mando desas eléctricas que despois utilizan as portas giratorias para aqueles que toman o poder para favorecer as eléctricas teñen despois un asento nos seus consellos de administración e esta é a absoluta realidade dos partidos do réxime que nos gobernan. Nesa situación, dende logo, a proposta de Alternativa Galega de Esquerra se clara. Primeiro, incrementar o orzamento desa orde e as cantidades de forma que, de forma suficiente, cheguen as familias con necesidades. E despois, intervención sobre as empresas suministradoras. Pero nós temos claro cal é a solución definitiva para esta situación. E a solución definitiva pasa pola nacionalización do sector energético. Non queda outra. Non queda outra. Non podemos consentir que o mercado sea que manexe unha necesidade fundamental para o país como é a enerxía e, polo tanto, é necesario ter compañías eléctricas nacionais que garanticen o suministro aos cidadáns por encima dos intereses económicos. E non quero rematar a oportunidade de falar das eléctricas sin falar non só de que nos condenan a morte a 600 persoas cada ano en Galicia por pobreza energética, sin recoñecer unha realidade do día a día. Non só condenan a morte a xente, sino tamén o noso medio natural. E todos saben, a día de hoxe, como que para favorecer o negocio dunha empresa deste país, para favorecer o negocio desa multinacional deste país, en de que se atributa fora, resulta que vamos a permitir que nunha zona de Larín se destrocen 900 especies arbóreas únicas simplemente para que esa empresa se aforre uns miles de euros.
Neste país, as eléctricas fan o que lle dé a gana e vostedes son os cómplices. Se non tomamos medidas, esas 600 persoas que morrerán durante 2015 pola pobreza energética morrerán porque vostedes non tiveron a intención de cambiar e paliar esa situación. Mas nada, non te gracias.